Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información unha xornada máis na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, martes, día 3 de xuño, imos a falarlles, pois, de temas da actualidade municipal, como é o tema do campamento de verán, o que xa se poden anotar os seus nenos e nenas. Tamén as comunicacións das cachelas do San Xoán comenzou o plazo para facelo. Lembramos que este venres que ven hai un curso de manipulador de alimentos aquí no Concello e a semana que ven, o día 9, abre xa o parque acuático. Falaremos do verán saudable, unha actividade que se celebra precisamente no recinto verde do Acevedo, pero tamén falaremos de festas, as que vai haber durante todo este mes, tanto parroquiais, como patronais, como festas tamén musicais. Falaremos das axudas á natalidade que se poden solicitar e tamén xa se publicou na xornada de onte a listaxe definitiva da Guardería Municipal. Estáse levando a cabo de novo a campaña de control de pombas no casco urbano de Cerceda. E lembraremos en canto tempo que para mañán teremos de novo unha situación semellante á de hoxe. Alternancia de nubes claros con temperaturas suaves. Na xornada de onte abriu o plazo para anotarse os campamentos de verán que promove o Concello de Cerceda para conciliar a vida familiar e laboral ao longo da época estival, ao longo das vacacións de verán, para que nenos e nenas teñan tamén actividades que facer nestas mañáns. O Concello de Cerceda organiza dous en concreto. Un vai a ser na Silva e outro en Cerceda para nenos escolarizados ata os 14 anos. Se ofertan varias quendas, en concreto 4, dende o 23 de xuño ao 4 de xullo, do 7 de xullo ao 18 de xullo, do 21 de xullo ao 4 de agosto e do 5 de agosto ao 19 de agosto. O horario vai a ser de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres, excepto os festivos. Existe a posibilidade tamén de un horario ampliado que sería de 8 da mañán a 3 da tarde, sempre cando haxa demanda suficiente. O precio por cada turno, por cada quenda, será de 50 euros e de 70 se se quere horario ampliado. Os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Se realizarán actividades, pois entre elas xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña e tamén terán merenda a media mañán. En Cerceda se vai a celebrar no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, mentras que na Silva será no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. O plazo para inscribirse abriu onte e vai a estar aberto ata o 16 deste mes de xuño. Teñen que inscribirse no rexistro do Concello na planta baixa ou pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Tamén na xornada de onte abría o plazo para comunicar as cachelas do San Xoán a través da información ou da Oficina de Medio Ambiente. As cachelas do San Xoán, que serán na noite do 23 para o 24, dende xa onte se poden solicitar, ou mellor dito, facer as comunicacións para a celebración do San Xoán. Estas comunicacións poden, si queren, enviálas por correo electrónico á dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando o teléfono do Concello de Medio Ambiente 881 04 67 76. O prazo vai a rematar o próximo día 20 de xuño ás 12 do mediodía. Son as comunicacións das cachelas do San Xoán, que o ano pasado chegaron a prácticamente 400. No Concello únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán, do 23 ao 24. Fora desa data, deberán solicitar permisos de queima chamando o 012, se que non nos atopamos nun período de máximo de risco de incendio, onde tampouco se lles daría. Cambiamos de tema. Este venres que ven se pode facer en Cerceda un curso de manipulador de alimentos. O Concello de Cerceda xunto coa Cámara de Comercio da Coruña organizan un curso de manipulador de alimentos ca obtención do carné oficial o mismo día, dirixido a persoas que estén en paro, que residan en Cerceda, ou tamén para autónomos ou traballadores de empresas locais. Vai a ser este venres, día 6 de xuño,
de 9:30 da mañán a 2:30 da tarde no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. É un curso de manipulador de alimentos gratuito, pero as plazas son limitadas. Se queren inscribirse poden chamar ao teléfono 881 981 553, que é o teléfono do Viveiro de Empresas, ou por correo electrónico en viecerceda@gmail.com. Recordamosles que a semana que ven abre o Parque Acuático nunha nova temporada, que lembren é unha das grandes atraccións de ocio de Galicia e do noroeste de España, e que abrirá o próximo 9, lembren, o próximo luns, que estará aberto ata o 7 de setembro, onde o ano pasado pechou a campaña con un balance de casi 120.000 usuarios, a pesar do mal tempo predominante. Xa no ano anterior fora de 130.000. As entradas poden adquirirse na propia entrada do Parque Acuático ou a través da web. Xa se poden adquirir tamén. Ademais, poden adquirir entradas normais, hai opcións como tarxetas regalos, pensadas para cumpleanos, comunións, que sirven para emplear calquera día. En este caso hai precios dende 2,42 € a 11 € por persoa. Tamén existen bonos de 7 días con precios que van dende os 26 aos 52 €, dependendo da idade e ou de ser ou non familia numerosa. As entradas normais se venden en un amplo rango de tarifas que comenzan nos 0,35 € hasta os 10,7 €, dependendo das circunstancias e das edades. Para reservar e información poden chamar os teléfonos 682 348 556 ou o 981 68 50 36 pola mañán de 8:30 a 2 de luns a venres. Precisamente a eses teléfonos xa están chamando moitas excursións que van a vir nas vindeiras semanas de centros educativos de toda Galicia, de asociacións culturais, asociacións de veciños, etc. O mes que ven, evidentemente, terá xa moita xente, moitas visitas e xa organizadas. Cambiamos de tema, falámosles do verán saudable. Lembren que é unha actividade que promove o Concello durante a época do verán. Xa dende hoxe, mellor dito, dende o martes 10 de xuño, é dicir, dende o martes que ven, 10 de xuño, ata o 4 de setembro, o Concello volve a organizar a actividade verán saudable na zona verde do Acevedo, con 2 turnos a elexir, que serán os martes e os xoves. Un turno é pola mañán de 11 a 12 e outro turno é de 8 da tarde a 9 da tarde. Se realizarán actividades como zumba, aquallín, mantenemento, andainas ou xogos tradicionais. O prazo para anotarse está aberto e vai estar aberto durante toda esta semana. Para o verán saudable, o prazo estará aberto durante toda esta semana. Poden anotarse presencialmente no rexistro do Concello ou pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. O precio é de 13 € o mes para os adultos, é dicir, de 18 a 65 anos, e a partir dos 65 anos o precio será de 9 € o mes. Xa saben, durante toda esta semana, no Concello, no rexistro ou pola sede electrónica, poden anotarse para o programa do verán saudable na zona do Parque Acuático, donde se van a realizar actividades varias como zumba, aquallín, mantenemento, andainas ou xogos tradicionais. Poden elexir un primeiro turno que serían polas mañáns de 11 a 12, de martes a xoves, ou tamén os martes e os xoves de 8 a 9 pola tarde. Son 2 días, un horario de mañán e outro de tarde a elexir. En calquera caso, esta semana é o prazo para poder anotarse, unha actividade que vai a comenzar xa a próxima semana. Agora falámosles de festas e festexos que comenzan durante este mes de xuño, son moitos os que vai haber, e xa nesta vindeira fin de semana, pois hai tres en concreto. Unha delas é a festa do equipo de fútbol do Queixas, que terá a súa festa de socios anual, que este ano coincide ademais con un novo ascenso á primeira categoría autonómica, a primeira Galicia, e que terá durante toda a xornada do sábado día 7 na Revolta a súa festa do socio. Terán a DJ Roquiño, DJ Sebas ou Lucía Nieto amenizando
a festa. Os socios será gratis e os non socios terán que abonar 20 euros. Haberá carpa e hinchables. E tamén esta fin de semana hai festas en Encrobas. Venres, sábado e domingo son as festas na honra peregrina e a Santa Lucía de Encrobas. Este venres xa hai unha gran verbena con zona cero en Pontoxo. E o sábado que ven as día 7, hai misa solemne a unha na honra Virxen da Peregrina. Na sesión Vermú estará o grupo de Vicio e tamén na verbena estará de Vicio. E o domingo hai misa solemne a unha na honra Santa Lucía e hai sesión Vermú con Deluxe. Pero esta fin de semana tamén son as festas do Espírito Santo na Silva, con 4 días. Venres, sábado, domingo e luns. As festas do Espírito Santo comenzan este venres con unha gran verbena a cargo do grupo Unión e Fuerza e a orquesta Olympus. O sábado, día 7, o sábado que ven, hai tamén gran verbena na Silva coa orquesta Finisterre e disco móvil Impacto co DJ Bermúdez. O domingo que ven hai pasarrúas na Silva con a charanga Os Atrevidos, logo misa grande e procesión na honra ao Espírito Santo e despois sesión Vermú e verbena coa orquesta Fuego. E o luns que ven día 9, hai misa a unha e un gran xantar popular que vai pola 4ª edición no campo da feira baixo carpa e tamén haberá sesión Vermú e tarde a cargo do grupo Alborada. E xa a fin de semana seguinte retómanse facía tempo festivales. Hai un festival de música, festival rock, chamado O Son do Campiño. Será sábado 14 de xuño en Cerceda, donde van a actuar ao longo de toda a tarde Peter Selleck, Gendevit, o Reverendo Can, Dr. Garimba, Mr. Camándula, Os Caudillos, 12 Laberinto, Broa, Ruxe Ruxe e Cenzas, grupos de Cerceda e da Bisbarra que van a amenizar toda esa tarde para todos aqueles que queiran acudir, non só os amantes da música, sino da festa do espectáculo, o Son do Campiño 14 de xuño en Cerceda, na avenida do Mesón. Pero, ademais de seguir falándolle de máis festas, que son o San Antonio tamén en Cerceda esa fin de semana, hoxe imos a escoitar, imos a falar con Mario Grela, un dos organizadores deste O Son do Campiño, que tamén é componente de Cenzar, e ali mismo, donde vai a ser, falaba con nós. Acordamos así o grupo facer unha festa así entre uns grupos, en principio era para facer unha churrascada e tal, pero vas apuntando grupos, amigos e tal, porque como hai poucos festivales onde tocar este ano, pois vais apuntando, é así, a ver o que sale. Son do Campiño, pois que chamades Campiño. Claro, é o Campiño, bueno, é un pouco comparado co de... Ademais creo que coincide no día, non? Creo que é o mesmo día. Ademais nos coincide aquí co San Antonio en Cerceda, pero bueno, non nos pisamos porque isto vai ser pola tarde, mediodía a tarde, e o San Antonio despois o que queira ir de baile, pois ten tempo. En principio era para facer Cenzar con algúns amigos e tal, un churrasco e tal, pero claro, empezas a chamar, nós tamén queremos ir e tal, ao final, claro, se faz caso, estamos aquí, temos que facer 3 días. Entonces agora, bueno, vamos a facer así, intentamos limitar... Fiches unha selección? No, fomos metendo grupos así máis cercanos a nós, de por aquí, sobre todo de Cerceda, es cos que temos máis cercanía e tal, entonces vamos a limitarlo a sobre 30-40 minutos cada grupo, para non aburrir a xente, e así podemos tocar algo todos e, bueno, facer unha boa festa. E a idea é facer como unha sesión Vermú, sería un xantar popular ou ben podes ter comida da casa. Aquí vamos a ter unha food truck destas, unha camioneta, por se alguén quere e tal, aparte vamos a ternos unha barra... Furgoneta toda a vida, non hai que chamarlle food truck. Bueno, sí, o furgón das patacas. Pois vai haber un aí, vamos ternos unha barra con cervezas e agua e licor café, despois está a food truck e despois o que están os bares por aí, está o povo todo para andar por aí. O público que nós movemos creo que vai andar por aquí, por esta zona. Non hai previsión, todo depende de como veña o día tamén, esperemos que nos veña un bo día, porque tampouco non estamos moi preparados con carpas nin nada deso. Ben, calquera pode vir e disfrutar do concerto, non é? Calquera, é aberto, xa che digo, podes, o que queira traer comida para comer aquí, pode, o que queira, se non comer aquí, pode, aquí hai barra, se alguén quer traer bebida, pois que traia. Eso sí, vamos a intentar manter a leira un pouco limpa, vamos a intentar ter un par de contenedores aquí, a ver se pode manter a leira un pouco limpa e nada máis. O sea, que viña quen queira e como queira. Como están agora a música en directo, este tipo de concertos? Eu penso que, claro, para grupos como nós, estes grandes festivales, estas grandes produtoras e tal, xa non van contar con nós, non?
festivales máis pequenos empezan a contar con outras alternativas e tal, non? Vamos quedando un pouco atrás, non nos adaptamos ao tempo. E, bueno, entón, cada vez grupos como nós vamos ter menos concertos e hai xente nova, pero, bueno, hai que resistir, entón, temos que resistir no noso ambiente, co noso público e... Ti falas do vosso público, pero eu creo que ao final tedes que imitar que veña xente todo o que queira vir, de todo o tipo de gustos, porque seguramente van a pasalo ben. Sí, claro, pode vir, isto está aberto a todos, isto é un campiño, como di no cartel, aquí pode entrar todo o mundo a visitar o que queira, o que te hai, se lle guste ben, o que non... Claro, isto está aberto a todo o mundo, aquí non vamos cobrar entrada ni nada, pode entrar a calquera libremente, está todo o mundo invitado, además como é o San Antonio, seguro que habrá moita chavala nada nova que anda por aí, que podes acercar aquí un momento. Pois deixamos atrás a Mario Grela para falarlles agora desa fin de semana. Tamén son as festas do San Antonio en Cerceda. Venres, sábado e domingo. Venres 13 hai dianas e alboradas, logo hai misa solemne na honra San Antonio, sesión vermú con disco móvil e á noite o grupo Tania Beiras e tamén disco móvil chocolate co DJ Cerré. O sábado, día 14, hai sesión vermú e pola noite o grupo Bomba e disco móvil impacto co DJ Sonic e o domingo, día 15, sesión vermú co dúo Dilema. Desas festas falaremos máis adiante, igual que as festas de Queixas, porque xa publicaron o cartel do que será o día 21 de xuño, as festas en Queixas na honra Virxen do Carmen, donde estará a unha, hai sesión vermú co grupo H e pola noite o grupo H e o dúo Dilema. Tamén a Comisión de Festas de Queixas estarán este domingo que ven e o domingo día 15 de xuño no Bochinche de 11 da mañán a 1 da tarde para tomar algo e tamén aqueles que queiran entregar o seu donativo para as festas. Cambiamos de tema, falamos das axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda volveu a convocar, como todos os anos, as axudas ao fomento da natalidade e asentamento poboacional. Se trata de un pago único, unha axuda, unha subvención directa de 300 euros por fillo nacido por acollemento ou por adopción entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano. Se queren solicitala, poden facelo no rexistro na planta baixa do Concello ou pola sede electrónica. Hai de plazo ata o 30 de novembro para poder facelo. Lembren que estas axudas tamén son compatibles con calquera outra axuda establecida polas diferentes administracións. Esta semana, onte en concreto, se publicaba a listaxe definitiva da Guardería Municipal, despois de ter un tempo provisional. A listaxe provisional agora tócalle a definitiva. Así que aqueles que queran consultala, que teñan xa notificación ou que teñan calquera dúbida, xa se pode consultar na páxina web do Concello www.cerceda.org ou na planta baixa do Concello presencialmente. Informar as persoas interesadas que deberán confirmar agora a matrícula e formalizar o contrato teñen de plazo dende o 15 deste mes de xuño ata o 30, é dicir, a segunda quincena deste mes de xuño e cando teñen que formalizar xa a matrícula. Deben presentar a documentación no rexistro xeral na planta baixa do Concello en horario de mañán, de 9 da mañán a 2 da tarde terán que estar provistos da confirmación da matrícula, do contrato asignado que deberá recollerse e asinar previamente no Departamento de Servicios Sociais, que está na terceira planta do Concello. Deberán presentar o certificado médico do menor, indicado que ten todas as vacinas actualizadas, o DNI daquelas persoas que queren autorizar para que podan recoller os menores na escola. Se despois de rematar este período non se formalizase o contrato, perderían o dereito á praza concedida. Recordamos que o Concello de Cerceda, como todos os anos, realiza unha campaña de control de pombas no casco urbano de Cerceda a tenor dos desperfectos que están causando nas fachadas, nos canalóns en algún outro punto. Pois ben, esta campaña de control de pombas volveu a comenzar. O Concello está a facer, a través dunha concesionaria, un control de poboación de pombas no casco urbano de Cerceda. No caso de que vostede sexa coñecedor dos puntos nos que existan niños de pombas ou moita afluencia das mismas, poden poñerse en contacto co número de teléfono 618 437 620, 618
437 620, que é a empresa Control de Pragas Paderne que dirixe Alfredo Bruzos. Xa rematamos co tempo. Durante a xornada de mañán mércores, unha fronte cálida vai rozar o noroeste de Galicia, tendo consigo pois nubes, abundantes nubes, e posible algunha chuvia feble, tipo orballo. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos, mentras que as máximas ascenderán lixeiramente. Os ventos soprarán do suroeste, en xeral frouxos no interior e moderados na costa. Co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eris e queñes falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.